Bueno, boas. Nada, permitide que vos volva a molestar unha vez máis en verán. É unha cuestión moi rápida, solamente explicarvos o que pasou no último pleno. No último pleno solicitamos a dimisión de Carlos. Creemos que xa son moitas e esta última creo que xa non ten xa demasiado. É dicir, mirade, non sei se vos recordades, fai 5 anos presentamos unha moción entre veciños de Boqueixón e Bloque de Vedra para construir unha mini residencia e un centro de día en Vedra, entre Vedra e Boqueixón. Aquel proxecto aprobouse coa condición de que tiña que estar rematado o centro de día a data de hoxe prácticamente con un ano de, é dicir, en 2025 e a mini residencia en 2027. Como vemos que a cousa non iba para adiante, o PSOE de Vedra solicitou unha reunión da mesa de seguimiento, o PSOE de Vedra e veciños de Boqueixón, en Boqueixón, e ali asistimos veciños, PSOE e Bloque de Vedra. O primeiro que nos dixo o alcalde é que, bueno, que durante 4 anos, bueno, palabras literales, ahora tiña unha serie de familias amigas que teñan serios problemas nas súas casas e ahora sí había que facer o centro de día. É dicir, solamente esa afirmación, decir desa maneira que durante 4 ou 5 anos o resto dos veciños de Vedra non importaban, pero que ahora, como ten familias amigas é imprescindible, que teñen problemas, é imprescindible facer o centro de día, merece a dimisión. É dicir, Carlos non é alcalde soamente dos seus amigos. Carlos é alcalde de todos os veciños do PSOE, do Bloque e do PP de Vedra. O feito de que ahora sí, porque hai amigos que o necesitan, é motivo suficiente para dimitir e non volverse nunca máis a presentar. Se isto non chegaba, este proxecto que vedes aquí teña un orzamento de 2 millóns de euros, 2 millóns e medio de euros. Era un proxecto, bueno, aquí tendes, era un proxecto maravilloso realizado por Fermín que cumple correctamente a súa función e para o que hubo moitas oportunidades en estes anos de financiamento. É dicir, si, como eles dicen, a Consellería te dá 1,5 millón de euros, que é o que eles afirman, e necesitaríamos medio millón de euros en Vedra e medio millón de euros de Boqueixón, Carlos o que argulle é que Boqueixón ten eses cartos, pero Vedra non os ten. É dicir, está, de alguma maneira, asumindo que temos o Concello absolutamente arruinado e que estas son as consecuencias. Inda con todo, tendo o Concello absolutamente arruinado, houve a oportunidade de financialo. É dicir, Vedra recibiu a oferta dos fondos Next Generation para que presentara un proxecto por 2 millóns de euros. E a Carlos non se lle ocurreu un mellor idea que solicitar sendas peonís, que aínda non están construídas porque probablemente os fondos Next Generation non lle concedan a Vedra 2 millóns de euros para facer sendas peonís. Cando lle consultamos como era posible que solicitara 2 millóns de euros para sendas peonís e non, por exemplo, para o centro de día e a mini residencia, o que nos dixo é que así a xente non gastaba cartos en gasolina e en un aforro enerxético. É dicir, cando xuntas a incompetencia coa absoluta deixadez, con la share-fire, é dicir, con esta forma de traballar, de deixar facer todo, as consecuencias son estas. Un concello arruinado e proxectos maravillosos tirados pola borda. Como non hai cartos para realizar este proxecto, a Carlos non se lle ocurre mellor idea que facernos a seguinte proposta. Donde tiña que estar o proxecto situado, que é nesta finca de aquí, que para iso se modificou o Pexón, esta finca está ao lado isto de aquí é a guardería e isto de aquí arriba é o Centro das Artes. De feito, modificouse, repito, o Pexón para poder construir aquí a residencia e o centro de día. Non se ocurre mellor idea que pedir únicamente 600.000 euros para que o Concello de Vedra teña que poñer pouco máis de 50.000 euros e rehabilitar o Centro das Artes. Donde antes había un proxecto de 60 prazas de centro de día e 30 prazas de mini residencia que parecen razonable, posto para que Vedra quedarían 30 prazas de centro de día e 15 plazas de residencia, collida polos pelos para o que necesitamos en Vedra e Boqueixón, Carlos propónnos facer 30 prazas compartidas entre Vedra e Boqueixón. 15 prazas para os avós dos seus amigos e 15 prazas para os veciños de Boqueixón. É dicir, e 600.000 euros que probablemente non dan para nada, porque ese edificio hai que reconstruílo literalmente. Bien, si Carlos non é capaz de cumprir as súas mocións, as súas propostas, e xa van moitas veces, propuso
en dúas campañas cambiar o PSOE e non o fixo. Propuso nunha campaña modificar o PSOE e non o fixo. Estamos pagando as consecuencias de ter un PSOE nefasto, unos transportes con Santiago nefastos, unha débeda, que estas son as consecuencias. É dicir, Boqueixón non ten débeda, Boqueixón pode poñer medio millón de euros encima da mesa mañá. Esas son as diferencias. Bien, si Carlos non é capaz de cumplir as súas promesas, unha vez máis, debería de dimitir. En 2027 temos que ter centro de día e mini residencia e teríamos un atraso de prácticamente 3 anos sobre o centro de día. Bueno, perdonade e felices vacacións os que estean de vacacións. Un saludo.